A Praza de Galicia en Vilagarcía contou coa presencia hoxe dunha nova tenda. O alumnado do Centro de Educación Especial da Vila instaurou esta mañá un posto de venda de produtos elaborados por eles mesmos. A finalidade do proxecto foi recadar fondos para a protectora de animais. Pois o que fixemos, que xa empezamos ano pasado, foi participar neste proxecto de Pon Prende na escola, porque así o traballo que fai os nenos no cole, pois que se poida visibilizar a sociedade que estamos aquí a traballar para axudar, pois, por exemplo, este curso que fixemos foi axudar a quen estamos axudando este curso. A protectora de animais, e imos darlle os beneficios a protectora de animais aquí de Vilagarcía. O protagonismo foi para o alumnado do centro que se encargou tanto de elaborar os artigos como de vendelos. Todas son feitas por eles. Temos diferentes niveles de capacidades no centro, entón hai, por exemplo, as caixas, que darlle unha man de pintura, é moi fácil para que realicen os nenos, e despois temos chaveiros con un poquinho máis de psicomotricidade fina que fan os maiores, que son moi bonitos se queredes vir a comprar. A oferta de produtos foi moi variada. E temos vendendo cousas, madeireiros, lapiceiros, chaveiros, estuches, casas. Lapiceros, llaveros, huchas e moitas cousas para protectoras de animal. Na actividade participaron 26 alumnos que se mostraron moi contentos tanto co traballo feito como coas vendas realizadas.